Como sabedes, estivemos tres grupos políticos deste Parlamento xa aquí reunidos para falar dese plan que nos presentaron, o que se presentou outro día, bueno, coa intención de facer as aportacións por parte daqueles que estuvemos nas comisións, as aportacións que entendemos poden mellorar, ampliar e, sobre todo, analizar o documento en profundidade, que todos tamén limos este documento, pero agora o que se precisa é un análise e ver onde podemos facer mellor todo aquilo que se traballou nas comisións. Vámoslo analizar desde o meu grupo, pois, durante os días que podamos, por si queremos facer algún tipo de aportación ou de valoración especial. A xuntanza eu creo que foi moi positiva. Nos como grupo parlamentario queremos agradecer a disponibilidade e a actitude, a proactividade tanto do Grupo de Democracia Ourensana como do Grupo Socialista de Galicia, que estiveran hoxe presentes nesta xuntanza. E, bueno, a verdade é que temos que insistir en que é unha mágoa que o grupo do Bloque Nacionalista Galego pois non estivera nesta xuntanza que tivemos os grupos parlamentarios e, bueno, que sigan un pouco pois nesa actitude na que levan dende o principio deste traballo, unha actitude de rexeitamento, unha actitude negativa. E que o BNG o que pediu é diálogo. Onte, a líder da oposición dirixiuse ao presidente da Xunta para ter unha reunión ao máis alto nivel no que se falen de propostas e non dunha cerimonia propagandística do Partido Popular cun pacto que non é tal e que trae medidas de rebaixas para o galego. Polo tanto, nos apelamos a que o Partido Popular dialogue. De verdade, eu teño que lamentar que de momento o presidente Rueda non se lle vira nin sequera na súa rolda de prensa propagandística, ausente do modelo de financiamento e ausente, por desgraza, tamén do galego.